Exército. Ola, parroquia! Benvidos e benvidas ao Exército Meque, un programa feito para esas persoas que, cando lle contas que che pasou algo, a elas tamén lles pasou e incluso lles pasou peor. Así que nada, para vos vai este programa. E eu son Carlos Vieito e como cada semana estou moi ben acompañado dos meus mequemeques. Estou a falar de Lidia Veiga. Xue! Vaya comezo de ano. Foi un fin de ano jodido. Duro. Tremendo, como pasamos aquí, Ao final saí logo, madre mía. Unha resaca de champing Con azúcar hasta aquí arriba. hasta arriba. Todo hype. Pero xa estamos no primeiro programa de 2026, oficialmente, el primerito. Claro, vimos de celebrar onte outra festa, non? Comer aí roscón. Con. Me encanta mo eco. Mira, aquí hai eco, mira. Roscón. Converteuse nunha movida zen, de repente. Sí, total. E Bizcochón. Viva el con. Pero aparte de comer roscón, bizcochón, tamén puidamos abrir os agasallos de Reises, ¿no? De Reises, gustou máis ese plural. Na miña casa de toda a vida. Reises. Día de Reises, o día de Reises. Justamente. The races. E claro, moitas persoas Racist motherfucker. abriron Es que literal. foron ali, baixo da árbore, e había un montón de agasallos. O mellor outra xente non tanto, pero alguén sempre deixa algún detalliño. Carbón. E quería, pois iso, saber de vos, había outra vez preguntas, saber de vos que vos deixaron os Reises e pois que perspectivas te mantedes dos agasallos. Eu de regalo teño que un que chamou outro. Calma. Primeiro vamos coas preguntas de todos os programas. Lidia. Sabía que iba bien para min, non sei por qué, pero sabía. Contame. O ano Contame. pasado empezamos por Xubi. Sí, verdad, cierto es. É que eu acórdome, É verdad. xa hai tempo desto, pero eu acórdome. Que xoguete tirarías a un volcán sin mirar atrás? Un xoguete. Que lo odias. Pero que teña, entendo. Claro, que Es que recibiches mira, algunha vez digo na tua unha cousa, vida. sou unha persona tan guai que só teño bons recordos dos meus xoguetes. Creo que non teño ningún que queira tirar, pero se tuvera que tirar algún que sei por onde vas, quizás tiraría un que se chamaba Anabel. Anabel. Vaya moto Sí, gigantesca. verdad? Un boneco, porque a min regalábanme muñecas, a mí non me gustaban as muñecas. Eu xa tiña unha, A da punto. película de medo, Anabel? No, pero despois cando saliu Anabel, rayeime porque se chamaba Anabel e non lle puxen o nome. Era destos nenucos que viñan con nombre, xa, Anabel. Abríase e pechábanse os ollos dunha maneira un pouco dramática e eu creo que non a botaría nada de menos. De feito, non sei se xa queimaría. Xa se adiantou. Sí. Xubi, A ver, cal parecería máis unha ameaza que un xoguete? parecería máis unha ameaza que un xoguete, un regalo. Sí, O sea, un subliminal. xoguete que teñas que digas, mima, isto máis unha ameaza que un xoguete. Vale. Unha pues navalla de esto- Taramundi, sabes, por exemplo. No, exemplo. tiñen un que non sei se é unha mezcla de por que mo regalades, con que finalidade ou con que objetivo foi no futuro. Sí. Porque había mítico esta época dos 2000 que te regaban cojines con logo de marihuana. Que? Eso ganase na tómbola. Sí, pero un regalo. O sea, Sí. gañaron E ti el modelo con- a ti min. con 10 En plan, anos, el ¿no? Eso, el verde ese. 7. Bueno, Bueno, por aí. 7 anos, 6. si tes problemas con ese tipo de consumo, sempre lle podes botar en cara a persona que che regalou o cojín. Pero entón, claro, Foron unha os teus ameaza, inicios. era unha Imagina. ameaza, pero unha ameaza deu para eles ou eles para min. Tamén che digo, Hai que ver así. sigues conservando ese peluxe? Peluxe, Sí, peluxe. Sí. Vale, pois anunciarche e anunciar tamén os mequemeques. sí. Está prohibido. A Xunta De acaba peluches. de prohibir Nos que vale. chisqueiros, en calquera sí. simboloxía que faga referencia a marihuana. todo. O sea, que iso vale máis agora. Pues ahora é perigoso. Anda, Ahora eres un chico malo. interesante. Eres Ahora un chico é malo. Peligroso. peligroso. Ter unha Peligro. folla de marihuana por aí
estampada, polo motivo que sea, é pegriloso. Sí. Vale. Claro. Pois. Lidia. Toma nota. Contame. Se os xoguetes puidesen falar como en Toy Story, Uf, que dirían me de ti? Depende que xoguete lle preguntes. Ben fiado, Lidia, ben fiado. Que queredes que vos diga? Cáspitas. O sea, eu fun... Que te diría Anabel? No, mira, non fun unha nena rompe xoguetes, pero si rouba xoguetes. Entón probablemente hai algún aínda en algún caixón dicindo "Devólveme, filla de puta". Como esas persoas que lle prestas libros e nunca chos O devolven. bolis, mítico. Ese son eu. Me quedo mo pa miña librería. No, pero sí, eu penso que falarían ben de min porque nunca fun das míticas que lle arrancaban a cabeza a Barbie para pegarlle a un Playmobil, sabes? En plan, non iba aí o punto. Pero sí que teño xoguetes moi variopintos que dependendo da época que os utilicei, pois foron para unha cousa ou para outra. Eu utilicei, imagínate, cheguei a utilizar muñecos, peluches de todo, para facer como se foran a miña audiencia cando estudiaba historia. Entonces eu poñíos encima da cama e eu dáballes a miña lección. Xogas a Carlos mestra. II, sí, Oh. porque así tiña audiencia. Claro, que estaban aprendendo un montón comigo nese momento. Por exemplo, non terían queixa. Facías de mestra sobre... Ahora bien, se ao mellor pillo algún xoguete co que eu me venenei bastante cando tiña problemas na miña vida, que lle caeron algunha que outra remanguera, sabes? Pois a mellor ese diche, teño unha persona que abusou de min. Eu confeso que eu rompía os xoguetes de mi irmá. En serio? Non rompía os meus, rompía os dela. Pero... Sí, eso xogaba moi Por bruto. satisfacción ou por no, bruto? No, por xogando. Ah, é dicir, como xogabas? Os meus, claro, os meus cuidados Por amor un de Dios. pouquiño máis. Sí, era maléfico. Xubi, cal dos teus xoguetes estaba claramente posuído? Estaba claramente posuído. Fuá, Sí. que mal rollo. Pois o mellor que máis, porque sería o meu peluche que dormía comigo. Un silvestre, de Silvestre Piolín. E por que dis que estaba posuído? Pois, home, estando tan ao meu lado, estaría en plan atosigado de estar ao meu lado. Imagínalo. Pero pensei que se levantaba pola noite e xiraba a cabeza. Eu tiña un, tío. Que mal rollo de muñeco. Molaría que dixeras, levantábase pola noite e xiraba a cabeza. Como No, algo normal. Pero iba a pilas. Iba a pilas. E era un muñeco desos que tiña un pañal e andaba solo. Era destes primeiros muñecos que andaban, que ti enseñabas a andar e andaban. Pero solo si lle dabas a un botón. De repente chegou un momento da miña vida no que ese boneco empezou a laiar de noite. Estaba posuído. Eu entendo que sí. Eu na miña cabeza decía, no, seguro que está facendo presión no baúl dos xoguetes contra outro xoguete e xusto acaba de moverse un poquito un xoguete en plan Toy Story, sabes? E xusto lle dou no botón e empezou a falar. Mandei no po fallado pronto. Preferi non esperar. É que eso tamén eu, por exemplo, tive un Tamagotchi, que na casa da miña irmá en plan sonou ás 3 da mañá, pero iso non é posuído, eso en plan que lo Iso é que se creou. cagaba Sí, constantemente. pero ás 3 da mañá en plan mostrou a toda a casa e foi en plan de hai que meterlo no caixón até que morra. Literal, foi así. A min recórdame o dos Simpson de... Y tiene una tarrina de helado gratis. Eso es malo. Pero puedes saber escoger el sabor que quiera. Eso es bueno. Pues de ahí salen esos xoguetes. Non sei se estás pillando a referencia. Sí, estou pillando a referencia. Pero é que esos xoguetes son... o sea, a putada que tú lle tiveras cariño de repente se convertiran en algo chungo. Sabes? Explícome. Sí. Non estarei fiando o tema do día. Pode ser. Acabaches de facer as preguntas? No. Ah. Joder. Por eso estabanse volvendo un pouco turbias as preguntas. Ah, No, vale, acabo de oscuras. entender. Pero teño dúas preguntas máis. Toma, por eso non toma. rematei. Vale. Pa can vai pa ti. A ver, Que agasallo dos que recibiches ao longo da tua vida foi claramente mercado nunha gasolinera ás 23:59? unhas Bratz, unhas destas míticas Monster High, pero non de marca, palerillas, sabes, en plan... Compra ya algo rápido aí a nena. E sobre todo esa persona non me conocía, porque se me conocías, o que menos me ibas a regalar eran muñecas dese pau, porque non estilaba eu, pero dese estilo, unha taza, de repente, unha taza a unha nena de 15 anos, que lle unha taza,
Mételle 50 euros dentro, enróllate. Regalalle o Enróllate. peluxe este de marihuana. Sí, Ya, sí. Pero Xubi. é moi Está posuído. é moi esponjoso, que teño que admitir. Ainda sigues tendo? Sí, sí, en casa. Durmo con él. É con Silvestre. Xubi, que agasallo negarías ter recibido se che preguntasen? Qué complicado. Negaría ter recibido, que mo regalasen. Sí, decía, pero hai unha persoa que ahora mismo te vai a odiar. Que dixo, joder, para eso non me mato a buscarlle un agasallo. A ver, teño que admitir que houve un fallanos, un rollete que tivera, que cando estive de cumple, regaloume un calentador de camas. Oh, que ben. Pero eso é un regalazo, tío. Pero iso é unha cousa que parece que teño 90 anos, me cago en Dios para andar con eso. Xo agradecerás. Cando chegues a Prefiro miña morrer edad, así. xo agradecerás. É unha chulada. É como fora un Disman. Non é un Disman, eso chamase rondón. Rondón, Sí. chamase rondón. Por Sí. favor, Roscón. culturalízate un pouco. No, que xa decidiste investigar eso. Tes a bota de auga de toda a vida. Esa é a que utilizo eu. Vale. Son máis clásica. Nunca falla. Tamén che pode romper na cama. A mí xa me rompiu unhas cantas veces. Trauma desbloqueado. É que se a usas todos os días, Martín, normal que che rompa, como a min, rompe por un lado. E pois tes o rondón, Pero que é non eléctrico. este eléctrico, que a mí eso me dá mal rollo, que te dá un cortocircuito, te Que te te vai dar ardes cortocircuito? aí. Que a cama metida, porque tens que pechar a cama. Que cama, que Que sí, que tens Si, que meter tes que te meto métela dentro da cama. métela debaixo das sábanas para que vaya quencendo. Claro. Claro. Pero Claro. eso xa está, non pasa nada. Oye, pois a min eso pareceme un regalazo. Sí. Claro, tamén é certo Pois que a min- ahora ti valoras uns regalos que cando eras pequena non. Me Tamén, explico? Home, tamén. Claro. Amigo de colonias e calcetines, antes me parecía como unha chorrada. Buah, E míticas agora- colonias. e agora sí, Que e agora sí. manía. Non regaledes colonias. A No, colonia e o sí, sí. perfume Pero ahora é sí, porque algo nunca compramos. Pero é algo moi personal. A menos que ti sepas cal é da que eu gasto, te queiras gastar diñeiro nesa que xa sabes que a min me gusta, non regaledes colonias. Discrepamos. Cal, a vosa de Bustamante xa vos vale para todos os A días. min, No. pero que incluso a min hai veces que me agasallan colonias e digo, ai, mira que ben ule. Se En non chegase serio? polo agasallo nunca me Tal cual. descubriría. De verdad? Sí. Eu odiaba estos E son packs que viñan co carísimas. desodorante a conjunto. Sí, tal cual. Cállate la Esas boca, por mismas. favor. Esas mismas, No sí. más, eso debería Esas mismas. distinguirse. Xa está. No, Aitana pues sí, xa Es que sacou marcas en Arenal demasiadas. ou no Mercadillo. A de Sergio Era, Ramos. era un complot, seguramente, que todas esas colonias eran a mesma É a mesma, aroma. Cambian yo packaging, pero pois o Por resto eso, é... Packaging. Vale, pues básicamente era por preguntarvos iso, sobre todo se tiñades cousas malditas na casa, E ti? porque E ti? que E ti? que E pasa? ti? Que pasa? E ti? Que che Tanta fixo eu a pregunta. ti? Que? Responde. Cálmate. Gracias. Oh, mira, tanto tempo guardado eso. Que? Que si tes algo maldito na casa, si sintes que hai algo que ten mala vibra, que lle tes que pasalo pa santo de vez cando. Respira fuerte, profundamente, concéntrase. Posiblemente. Sí. Sí. Que? Subiches o volume, verdad? Normal. Porque vamos a falar de cosas moi serias. Mira que me cambia a voz. Vamos a falar de cosas moi serias. Está me gustando este momento. Íntimo. Vale, a mí unha vez atopeime no medio dun balado. A ver, isto non é un agasallo, é un agasallo do destino. Autoagasallo. Sí. Consciente. Eu era un adolescente, estaba xogando no monte e escarbando nun balado atopei un candelabro Que facías Dourado. escarbando nun balado? porque era un neno. Quería furar todo e escarbar. E atopeime cun candelabro dourado. E cando yo dixen a miña avó, dixeme que podía estar maldito. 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 Maldito E candelabro. claro, mandoumo tirar. E punto, acabou. Eu, ahora que penso como adulto digo, a mí ese maldito candelabro posiblemente tuviera valor económico. E Pois probablemente, tío. que fai un candelabro escondido no medio do monte? Se tiñas que facer unha ouija. Unha Que ouija. yo foi un Facemos un día... sacrificio. No, non me gustan eses xogos. Non vos parece unha tontería que a Wii non sacara un Ouija. xogo que se chamara Ouija Ja. e que fora Sí. Ouija pero a través de internet? Molaría A ver, muchísimo. comando final e táctil, entran varios mandos a vez. A ver, que se lle move o mando. A ver a quen se lle Sí, move sí. o mando, donde para o mando en riba dun tableiro, sabes? Algo dese. Sensor. Sí, vos queredes na Ouija. É un xoguete, ao final, é un agasallo que se É xoga, como ao final. Jumanji, Sí, é como Jumanji, Me é refiero. idéntico. Claro, tens que ter unha persona que sepa controlala ben e que sepa conectar guai. Pero vos xogarías a Ouija. Sí.
Por qué? Punch. Os dos temos clarísimo. Hai que descubrir máis alá. Porque aquí xa está todo moi visto. Está todo moi aburrido. Exacto. Entonces, é dicir, en algún Sempre momento... di nas películas, isto xa está inventado. Todo isto hai que reinventar, hai que Eso innovar. é. Pues E innovar se así. trae unha ouija e xogamos e de repente se move, que pasa? Moveuse. Moveuse, exacto. Pero- Aceptamos... Mira, Home, pero que con non quen estamos falamos? solos no universo, xa o sabemos. Sí, pero digo que se move de verdad. Eu con tal de cerrala, é importante cerrala, sempre din, as ouijas non se poden deixar abertas, ese canal ten que se pechar en algún momento, hai que dicirlle adiós, bye bye, goodbye. Sí, Sí. pero se move. Que pasa se Non se se move? Pero move. iso vai de comunicarse, non? Non se move de que un de nos a mova. Con imanes Senón, abaixo. se move. Pero eu xoguei unha vez a iso. Dúas. E moviuse? Sí, das Non é dúas verdad. veces. Xúrocho pola Non é miña verdad. vida. Xúrocho, mira, xúrocho, e mira por quen cho vou xurar, que cho xuro polos meus 4 avós. Mira por quen cho estou xurando. E son palabras De maiores. feito, empezamos a rayarnos absolutamente todos e foi un momento moi difícil na miña vida asimilar que se estaba movendo eso de maneira super real e de feito, a persona que lle estábamos preguntando isto, que era un familiar dunha amiga da carreira, porque estábamos facendo, porque estas cousas fanse cando estás estudiando a carreira, nestas veladas universitarias, non? E ela apuntara certas cousas nun papel para que víramos que non era mentira e ela estaba xogando, sabes? Pero ao final o resto non. E ti, como fagas un mínimo de forza po teu lado, enteraste quen é o que está empuxando. Eu non sei se me estou explicando. Sí, pero non me creo nada. Bueno, Carlos, vai tomar polo cu. De verdad. É ver, é que a ouija inventouse hai nada, é dicir, foi un invento comercial e non pode existir. Que non, que a Ouija é algo que existe desde fai muchísimo tempo. Hombre, que sí, che digo que sí. Fantasía. Mira que a min gustame a fantasía e é verdad que a min a ciencia gústame, pero comproche outras movidas, pero da ouija Bueno. non me lo creo. Bueno, Se pues me dis que topaches unha muñeca que se movía no fallado, creote. Pero a ouija non. Pero a ouija non. Bueno, non pasa nada. Bueno. Vamos a seguir sendo amigos, tío. Pero un día facemos unha Ouija. Vas mover ti o vaso. Que no. Sí que vai Que mover. no. Vai mover ela. Que no. Que non vai ser así. Que no. Traes algo diabólico aparte dunha ouija? Eu traíavos diabólico, porque claro, este programa, supuestamente, vaise a titular, ou nós decidimos que se titulara Chucky. O moneco diabólico. Non o actor do Serrano. Que hai unha película francesa guapísima. Que? O actor do Serrano, o personaje Chucky. Ah, había un que se chamaba Chucky. Sí, que ia en clase de Famperea e Ah, sí. a Eva estas. Ah, non sí, recordo. era Chucky, Ah. mítico aí con melenita. Ah. Sí, sí. El Chucky, tío. Chucky. Claro, ibas a chamar así porque íbamos a falar de Chucky, ¿no? Sí, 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 sí. Ai, Chuquiño, ai, Chuquiño, Chuquiño. Que, por certo, vos sabíades que non lle iban chamar así? É como iban chamar. Pedro. No, iban lle chamar... ai, como era? Que teño Duro apuntado. de matar. No, ian lle chamar batería no incluída, porque a película cambia no momento no que o chaval ve que o boneco non leva pilas. E di, well, si se está movendo e non leva pilas, será por algo. Algo no que Carlos non cree. Porque as pilas son moi caras. Dixeron, veña, forramos aí. E de feito, o personaje de Chucky, es que isto é moi interesante, está construído o personaje que se chama Charlie... Como é? Acordades vos? Charles Lee Ray, o personaje, é unha construcción do nombre de 3 asesinos en serie. De feito, un matou a Martin Luther King. Ojo. Mosquis. Wow. A historia. Sí, están así como... Está composto por... Bueno, curiosidades, ¿no? De repente, que me dixetes, vamos a falar desto. Lidia veu a película de Chucky? Algunha? No. Normal. Dá medo. Non a peli que se veía Non tanto, por medo. creo, Eu tampouco a vin, No, eu creo que se conoce. No, escoítame, é Falamos máis un programa de algo que non vimos, veña. a ver como que os tal. clines. Alguén compra clines a día de hoxe. Oficiales. Clines. Clines oficiales, alguén compra @oficial clines. Eu non compro, pero me aparecen en casa. Vale. Pero clines, pero escoítame. No, Oficiales. Diabólico. oficiales. Que pon Kleenex. Que pon Kleenex. Sí, Pero iso é sí. porque os compra mamá. Sí. Ves? Eu compro tu Son familia moi o míticos máis... de mamá. Exacto. Pero eu fai moito que non teño en posesión un Kleenex. Pois isto é igual. Ti acabas conocendo a Chucky polo concepto do muñeco diabólico, pero non porque te viche as películas. Correcto. Falsos. É que Eu nos son. traes? Que nos traes así de movidilla? Pois, como íbamos a falar de Chucky, no, Chuckys. dixen eu, e si
E lle preparo un xogo de que elijan a súa peli aka pieza audiovisual de terror favorita. Vale, escena Entonces de eu- terror favorita. Sí, vouvos a dar Vale. dúas... No, espérate, Ah, o tío, xogo que é elixir. este. non podemos escoller. No, vouvos a dar obxectivamente. a dar dúas opcións. Con quere que facemos as dúas personas ou como queres facer? A que dixemos Como? cada unha ou... Facédelo entre os dous. En plan, é dicir, douvos eu as opcións e decidides cal preferides entre os dous. Ah, dis de facer o que cada un responda a súa. Claro, para que non se faga tan largo. Vale, ben, Sí, decidimos entre tedes os vos dous. que poñer Sí. de acuerdo. Vale. Venga, facemos así. Entonces eu vou vos dar dúas opcións. É dicir, jajaja ou jijiji. Vale. E vos tedes que dicir, cal preferimos? Jijiji. Vale. E despois eu digo vos, jijiji ou jojojo. Sí, E sí, decides, sí, sí, sí. seguimos pensando que jijiji. Vale. Sí, sí. Buah, Vale. explícome eu. No, entendiuse Entendeuse perfectamente. perfectamente. Moi ben, vamos alá. Chucky ou la niña del exorcista? A nena. Nena. La nena. La nena. La nena. Pero Elige por que la non vimos nena. Chucky, entón por descarte? Marcamos la nena. ¡Cling! La niña del exorcista ou The Conjuring. Vístela, non? Non, Sí. non vi nada do que está Nena do dicindo, exorcista. pero... Nena do exorcista. Pero dá máis medo outra. Pero que ahora de terror de ahora xa me perdeu Vale, todo o quedámonos fuelle. que nena, que é unha obra... Que eso me veo así, en plan... Vale. Nena do exorcista ou as pelis de Saw, ou non sei como é que a xente di. Eu digo Saw. Eso, el exorcista. Eu, por lo Seguides menos. ca nena do exorcista? Apoio. Ambas. Sí. A nena do exorcista ou Land Rover? Uf, esa é dura, É que Land Rover dá moito terror, Miña, É que, Land Rover. é que o exorcista pode comer Cal monteiro. elegides? Cal credes que dá máis O medo? castrapo. Land Rover. Sí. Land Rover ou, ponse difícil, Insidious. Land Rover. Insidious. Non Que- me digas É que que non me eches Insidious. ninguna de Insidious. É que entre Insidious e exorcista sí que debatería moito. Pero entre Land Rover e Insidious, escoitamos. cal dá máis medo? Land Rover. Land Rover, Vale. veña, non sei o que é outro. Imos alá. Land Rover ou Agallas el perro cobarde? Ai. Pero dá máis medo. Dá O máis prefires? medo? A Cal ver. che dá máis medo? A ver, Land Rover. A ver, Land Rover, pero a Gallas... Non dá medo. Non dá, pero os monstruos que lle bañen... Hostia, tío. Recio Stinky sí que dá medo, eso. É Recio moi Stinky sí que dá. chungo, Había monstruos que olliño, A min había esos. Bueno, E os poñemos monstruos agallas. de Ben 10, vos acordades vos de Ben 10? Que era o rapaz que tiña un Sí, sí, o reloj este. que elegía. Había uns monstruos nesa serie que daban un medo. Bueno, Están en guapos. fin. Veña, a Gallas, a Land Gallas. Rover ou Agallas. Sí, teño cariño. Agallas. Agallas, outra sea. Agallas ou Hereditary. Non teño Eso non idea a que vi. é eso. Non a vistes? Bueno, pasa palabras. Entonces, Agallas ou Padre no hai máis que uno. Padre mío, no es que uno, 2, 3 e todos as Sí, 6 esa- que hai. Dá máis terror. Sí, me Vale. creemo. Padre no hai máis que uno ou Carmiña Bacaloura. Carmiña Bacaloura gana moito, Eu ainda lle sigo tendo medo. De verdad. Eu non son capaz de escoitar Camiña Bacaloura. Ah, paciencia, Carmiña- conciencia. Ah, que mal, tío. É un temón, pero entendo que dá moito medo. Entonces, Carmiña Bacaloura. Sí, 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 sí. Vale, e último, Carmiña Bacaloura ou Os Lunis. Carmiña. Carmiña tope. Carmiña? Sí. Se me dixeras os Furbies porque son agentes de gobierno, pues vale, pero... Esa mítica leyenda urbana que había de... Que había, tenían no, cámaras que se y acaba de grabadores. inventar a xente, porque que iba No, con pero- as pombas. Pero que iban aí, que seguían e todo, te escoitaban e todo esa Había un música. capítulo Simpson tamén. Ai, O pues, sea, que de todos agallas. os que dixemos, literal, que acabades de elegir, que os Teletubbies son os que máis medo vos dan. No, este no, Teletubbies no, no. Carmiña Bacaloura. Carmiña Bacaloura. Sí, sí, sí. Tamén teño que apuntar que de todo o que dixeches solo vin a gallas. Carlos, Mi pero madre, eres si non unha biches persoa... nada. Mira que eu non vexo películas de medo porque a min entra má risa, Pero son nerviosa, moi icónicas paso estas. mal. E xa digo paso, pero non ver ninguna destas que acabo de decir, o Land Rover, sí. Un poquito. Un poquito. Un baile de rueda tonto, si biches. Un meme. Vi un memes. Biches memes, eso Pero foi ben. non. É que me dan medo. É dicir, eu paso mal. Todos os pasa. Como Toda a xente que paga a televisión pública o está pasando mal. Pero bueno, como capaz, lle- eu enténdote, cara. Como lle digo na casa, é dicir, eu pagar unha entrada de cine para ir pasalo mal,
non a pago. Pero depende, porque pode ser unha experiencia guai ir ver de repente Chucky 3, La maldición de no sé donde, con 3 personas e de repente pues, escoitar por primeira vez berrar do medo ou chorar do medo a un dos teus amigos. Ou a ti mesmo. Ou a ti mesmo. A mí me molaba ver terror porque me daba como... Subidón. Sí, adrenalina, de emoción. De repente eres De que estar pasa, nen. como Mira. Eu Eu de cativo vía Cuarto Milenio e cando Ese que era daches. cando era de rollo de faraóns e tal, bien, pero como cando decían en un pueblo del norte de España, Galicia, hai un Santa Compaña, non sei que, non sei, ou fantasmas ou non sei Nos que. acercamos con la máquina de detección Sí. de energías De oscuras. cacofonías. Se acaba de escuchar. Eu cagaba e me día a dormir. E así Daba cos medo. meus 28 anos marchaba para a cama. Iso daba... Oye, cal era o voso medo máis horrible cando erades nenos? O armario, a porta de armario aberta. A porta do armario aberta. Porque te imaginabas monstruo. Sí, ou algo, en plan, como polas roupas ou así. Mítico, eh? Non me molaba Eu nada. tiña un perchero detrás da porta que como deixara roupa ali sin... O sea, estaba guai, porque sempre intentaba colgar no seu sitio. Miña nai estaba contentísima, pero como deixara roupa ir detrás, monstro que te criou pola noite. O que Eso máis era- medo daba era a silla esta cadeira con roupa en riba. Ves, pero iso é o karma. Tános devolvendo o que lle damos. A pobre silla non ten... No? Que decías Non ten ti culpa. que non, que é roupa, que non é un monstro. Pero igualmente metías os pés para dentro, así. Ou a mítica de ter que ir mexar pola noite. E dicirti, me aguanto. Vos É que foran as dormíades, 3:33. Me aguanto. vos dormíades coa luz encendida? No. Ou a do Pero con pasillo? estrellitas de Imaginarium, sí. Eso vale como luz encendida, porque iso é a punto de luz. Bueno, pero tamén deixar a venta aberta tamén. Boas míticas o sea, persiana. luces do Imaginarium. Pero a persiana aberta tamén é deixar a luz, entón, tamén. No, pero mítico que tes que deixar unha lamparita de ou Pero non é algo como lamparita encendido. que eso que eran como pegatinitas pequeñazas. Ah, pero que esa espera. era, absorbía que a luz e logo se apagaba, Sí, non é era verdad. infinito. É certo. Ti é tes, certo. ti tes algo terrorífico? Do armario. No, xa de dixen. No do armario. De contar, digo. Vale, actualmente, a min que sabes o que me dá moito medo? Os labubus estes, a min esas caras demoníacas non me cunden nada. Son chungos, Por qué tanto éxito? Que O sea, originalmente no, viñeron, no. originalmente viñeron dos monigotes das cabecitas que moven a cabeza dos coches. Dis. A empresa, que Es que a mí recordan os furbis. Os trolls. Minto. Sabedes os trolls? Os Que do había pelo antes, este- que tiñan un pelo así. Recórdanme un pouco, teñen como esa Teñen un vibe. rollo. Pero me parecían máis majetes, non sei, me parecían máis como os elfitos de guardería. Digo, de guardería, de jardinería. Pois hubo Tamén. apuesta. Así. Os Sony Angels dan máis medo. Totalmente. Quítate Sí. esa fruta da cabeza. Quítate esa fruta da cabeza. Quen quere ter un Esa bebé frambuesa. desnudo Co cuiño hai. no móvil? Meu É amor. dicir, é unha guarrada. Pero non sei, será por os cuadros Archivo cristianos. PDF. Sí. Será por os cuadros cristianos ou É así, dicir, non o sei. Arroba policía. Os PDF Policía. están a tope con eses muñecos. É que Es que, se lle por favor. ocurriu? A ver. Ti traes algo? Pois eu iba a falar un pouco máis de entre muñecos famosos, pero entre el como lo que fixo aquí de recap de Monsters. Que monstros traes ti de monstros famosos? Pois saben que había unha película que era a novia de Chucky, que A fixeron novia? en plan Oh, é verdade. de tirar, que fixeran aí. E De se que- enamoraba. Home. Chucky tiña relacións amorosas. Non sei, pregunto. Tampouco a min, pero Ah, non te vi. vale. Eu vira unha Polo que vi un pouco creo que fan un pouco como alianza e van en plan a matar en plan, vamos, sí. unha película francesa Como se fueran servicios a muller, sabes, que que van non, aí. non me lembro exactamente do nome. Eu só lo vengo a ver na miña vida. E era sobre un tipo, dos rapaces franceses que Sí. son mítico do rural que van á cidade seguindo a un Rata amor de campo e rata de ciudad. Non era? ao amor da súa vida, porque a rapaza vai estudar e un deles está nunha festa, toma drogas Sí. e de repente os bonecos da casa o queren matar. Uf. E é graciosísima. E aparece Chucky. E Chucky quere, Pero é graciosa. quere violar o que está drogado. Dios. É unha Isto locura. sona un pouco a Ted. Sabes as Sí. películas de Ted? El oso este. O oso macarra, ese oso Sí, chungo. Non vi raro. esas e me parece Parece xa vos boa despois. esa película, me parece No, horrorosa. de feito podría tela incluída nestas que dan medo. É un Xa. pouco horrorosa. Porque ou te disocias, hai películas que a día de hoxe, ou te disocias películas que foron feitas como comedia, ou te disocias ou diste, madre mía, Que merda. sai o fatal desta peli. Resacón en Las Vegas? Outra que tal? Hola, que operou toda que vin outro día? Cal delas? A unha, primeira. dúas? A ver, non está mal, Era como, non quero pensar que hai A aquí, ver. resacón en Las Vegas. Venga, sí, vamos a poñer. Teño que dicir que cando de repente desactivas o filtro,
faiche gracia. Pero cando volves a activar deste, acabo de rirme desto, son a peor persona do mundo, para que traballaches tanto todos estos anos. Fatal. Horrible. É duro, Que o que fai de chino ten unha serie chulísima. Buah, Que fai de es que profesor de español. É brutal En ese actor, Community. Que para min é o mesmo personaxe pero en diferente escenario. Xa, Gay! Tú hablar moi mal español. Pois sabedes que? Que? a ver. O peor sonido, o máis temido. Wow. Xa se acabou, tío. Rematou o Lima. programa. Guau. Macho, de verdad. Sí, xa rematou. Recoméndemos unha peli antes de marchar. Oh, que Sí. vaya De, recomendación. Sí. de bonecos. Que teño notada. Los payasos asesinos del espacio exterior. Me encanta, sona bastante ben. Sinopse. Pois uns payasos del espacio que veñen a tierra. Moi boas. Moi boa Básicamente. sinopse. Non me imaginaba, de feito. De muñecos diabólicos así. De moi turbios. Moi ben. Pois temos que ir E aí rematando está. basicamente para que Goretti non lle poña unha multa a Martín. Sí, efectivamente. Así que nada, moitas Tiñamos que ter grazas. posto de sonido de alarma a canción dos lunes de Buenas noches hasta mañana do revés. Eso sí que daba medo. El diablo. Moitas grazas, Ubi, moitas grazas, Lidia, moitas grazas, Martín, e moitas grazas a todos e a todas vos, así que nada, que sexades moi felices, nada. Mua.